O Concello de Mondariz presentou un proxecto de construción dun área de deporte urbano. O orzamento é case de 436.000 euros que seguramente non poderían levar a cabo cos recursos ordinarios que teñen. A Deputación aporta 392.000 e o Concello 43.500 euros. Que se vai a facer? Pois se vai a crear unha deportiva no casco urbano de Mondariz, a carón do Pantrac xa existente, que vai incluir un skatepark, unha pista multideporte, recódromo e un circuito de calistenia e con unha superficie moi importante, 4.500 metros cadrados. Ten un enfoque de atractivo familiar e pasa a completar, digamos, unha oferta turística de interior moi importante, non? O entorno de Mondariz pois ten uns atractivos naturais, con esa rede natura arredor do río Tea e demais, pero eses entornos naturais moitas veces estaban desvencellados mesmo coa propia actividade do casco urbano. Este proxecto pasa a enlazar, digamos, ese entorno natural do río Tea, desa rede natura, co casco urbano da propia localidade. Coñezo moitas áreas de deporte urbano. En moitos lugares de toda Galicia, de todo o Estado, sé que son un grande acerto. Porque, ademais, tamén permitimos a convivencia. Permitimos unha forma de relacionarse que socializa, non? Eu tamén creo que eso é moi importante. Logo, ocupando o espacio público, o espacio que de todas e todos, para que todas e todos podamos disfrutar del. Por lo tanto, eu creo que é un gran proxecto e felicito ao goberno de Mondariz, o seu alcalde, e sobre todo as veciñas e os veciños de Mondariz.